Chegando, como xa dixen, á categoría de outros, neste caso na miña tabla, puxen mermelada da marca Gero, unha marca andaluza, bueno, Gero ou Giro, non sei como se pronuncia, pero é unha mermelada andaluza. Xa contamos cun produto foráneo. Tamén teño Nesquik como cacao soluble e ou Maltine, que ambos produtos son foráneos tamén, polo que neste caso contaríamos cun triste 100% de produtos foráneos en canto a esta sección. En canto a outros produtos que puxen na táboa, como o cacao e a pizza precociñada, neste caso acabei cas existencias que habían no meu fogar, pero tamén nombrarei as marcas das mesmas, que neste caso son da pizza precociñada Casa Terradellas, que segue sen ser unha marca galega, que é procedente de Barcelona, e os granes de café da marca Bonca, que é unha marca colombiana, que todos coñecemos que o café máis rico, por así dicilo, ven de Colombia. Respecto á seguinte sección de froitos secos, a miña nai sempre ten para o traballo picotear noces e almendras. Que pasa? Que neste caso sucede ou dáse a mesma situación que se dá co mel e cos ovos. A miña nai ten os meus familiares teñen tamén na súa horta estes produtos. Todo o que ten a miña nai de froitos secos é rural ou natural, por así dicilo, entón contarémolo tamén como unha marca galega ou de orixe galego e non como un foráneo, polo feito de que, xa dixen antes, consérvase o autoabastecemento característico das terras galegas, que é o aproveitamento das terras, dos recursos e non recurrir a marcas externas, por así dicilo. En canto a froita, eu son un consumidor moi habitual de froitas, sobre todo de mazás e plátanos. Neste caso, foron os únicos que puxen polo feito de que non estamos en temporada de sandía, nin de fresas, entón non están na miña casa, pero cabe destacar que estes plátanos son da marca Canarias, procedente de, como o seu nome propio indica, Canarias, e as mazás son Fuji, que sei que son de procedencia xaponesa. Neste caso, ou sección, contamos con outro, por desgracia, 100% de produtos foráneos. No caso das verduras, podemos, na miña casa, facer un reconto. Teríamos o que normalmente consumo, que é coliflor, porque é un alimento baixo en calorías e moi alto en vitamina C. Brécol, que é un alimento tamén que enche moito e tampouco ten moitas calorías, polo que é un alimento sa. Ensaladas, sempre, bueno, xa o direi despois. Espárragos tamén, que non os consumo eu, pero a miña nai si. Agora procederei a nomear as marcas. Neste caso, do último exposto, aos espárragos, que son da marca Carretilla, que é unha marca de Navarra. E, en canto ao brécol e ao coliflor, é unha marca chamada Gold Peregrine, que é unha marca foránea, que, bueno, totalmente externa a Galicia, por así dicirlo. Pero sí que se dá o mesmo caso que mel, pan, ca ensalada. A miña familia, como xa dixen, ten hortas e a ensalada que consumimos na casa pois é a froita do recolectamento rural. Neste caso contamos cun 75% de produtos foráneos, pero cun 25% de produtos rurais. En canto a carnes, eu son moi partidario do consumo das mesmas polo amplo contido nelas de proteínas, grasas saturadas, pero son todas procedentes da mesma compañía, do Gadis.
Pero claro, non ser unha determinada marca, senón provir da carnicería, preguntei a min mesmo, de que procedencia serán? Pois pensei e busqueino, e divaguei moito, pero finalmente cheguei á conclusión de que ao ser unha marca galega e haber unha gran existencia de crías, unha gandería moi extensa en Galicia, cheguei á conclusión de que todos os produtos cárnicos que proceden do Gadis son de orixe galego, porque sería máis custoso e sería totalmente innecesario traer esas carnes de fora de Galicia. Polo que poderíamos contar cun 100% de produtos cárnicos galegos. En canto a embutidos, cabe destacar que neste caso tamén sucede o mesmo que antes. No caso do chorizo e o xamón, porque é un costume moi transmitido de xeración en xeración o da matanza. No meu pobo, na miña aldea, perdón, que, bueno, nas miñas aldeas, que son este veciños, Vilenda e Matamá, sempre foi moi frecuente a matanza, unha vez ao ano ou dúas, reuníase a xente e axudábase entre sí para matar os porcos e así extraer deles cachucha, todo o que se pode extraer, costillas, a lingua, o pé, os riles, extraendo as tripas e enchéndoas, dai sae o chourizo e cas palas, dai sale o xamón tamén. Polo que tamén conto, neste caso, con dous produtos embutidos, por así dicilos, xa de orixe galega ou rural. Tamén conto na miña casa con lomo e fuet, que neste caso é imposible extraelo da matanza, pero estas, a pesar de que en Galicia hai moita marca, hai moita posibilidade de sustituir estes embutidos procedentes de fora, como son Coren, Valina, creo que era, Porco Celta, por exemplo. A miña nai ten a marca Navidul e a de Queso Terradellas, que era Barcelona. A de Navidul é procedente tamén de Madrid. Neste caso contaríamos cun 50% galega e outro 50% foránea, o que chamaría unha balanza equilibrada de embutidos. En canto ao tema aceites, inda que non sexa moi partidario de o uso dos mesmos, xa que considero que teñen un contido moi alto calórico e un contido de grasas trans saturadas moi elevado, hai na miña casa, obviamente, pero iniciamos con outra situación similar a antes. Teño aceite local. Que quere dicir eso? Non o fabricamos nós, nin a miña familia, nin ninguén. O que sucede é que a miña familia, neste caso a miña avoa, vai comprar sempre a unha aldea onde fan cos olivos o aceite. É un aceite artesán, poderíase dicir que é un caso moi parecido ao do pan, xa que é un produto rural feito en Galicia, polo que sí que considerei galego. Tamén conta a miña nai con vinagre de Ifaliges, bálsamo de Módena, que, como xa expliquei, é unha marca subdividida e que acolle moitas cadeas, pero sigo sen considerala como unha marca en si mesma de produtos galegos. Tamén temos manteiga, que eu tampouco son partidario do uso da mesma, porque teño moito cuidado ca miña alimentación, xa que considero que nós mesmos somos os que temos que limitar que inxerimos e que non. Neste caso, a manteiga considero un produto totalmente prescindible e moi perxudicial para nós mesmos. De todas formas, a marca da manteiga é asturiana, procedente de Asturias, como xa mencionei anteriormente co leite,
Neste caso, co aceite, vinagre e manteiga, atopamos unha infinidade de sustituintes, como son a marca Olei, Eidos de Iria, Clesa, Deleitar, inda que de vinagre non atopei ningunha, xa que non é o que máis se poida ver en Galicia, o fabricamento do vinagre. Seguindo coa orde da táboa, atopámonos cos peixes. Na miña casa tamén son moi fan, por así dicilo, da ingesta de alimentos como son a merluza, o rodaballo, o llemol, pero é de atún, e filetes de atún. Que pasa? O mesmo que antes. Chegamos a unha parte en que non aparece unha marca determinada nas compras destes produtos, pero sabemos que son, neste caso do Gadis, e que son de orixe galego porque ademais xa todo ese tipo de alimentos